Meu pai quedou sin traballo. Entonces eu, como era moi espabilada, chamábame espabilada xa, pois dicía, papá, por que non vamos a Francia? Vamos para Francia, vamos para Francia. Pero, nena, vamos para Francia. Vamos no tren. E collimos o tren en Viveiro. E fomos para Francia. E foinos de maravilla. Maravilla, mellor non puido ser. Si, meu pai choraba de emoción. Dicía, ai, Dios mío, se non é miña filla, seguimos en Viveiro sin traballo. Puxeme a coser e entonces a ganar cartos e xa non me interesaba tampouco tanto casarme por ter a viudez ou ter cartos para comer. Facer todo eu, que remedio que daba. Son os testemuños das usuarias do Centro de Atención a Maiores de Castroverde. Mulleres loitadoras e pioneiras que decidiron tomar o control da súa vida e deixar de vivir baixo a sombra do home. A muller estaba a sacios do home, que non necesitábamos a firma del, necesitábamos no banco, non nos daban cartos nin créditos a nosa firma, e moi mal todo debaixo deles sempre. Gracias que foi cambiando, que hasta non podíamos votar. E foi cambiando, e foi para arriba, e agora tanto ten a muller como o home, en algúns cousas, en outras ainda sigue igual. Baixo o lema Compañeiras de Vida, a Deputación de Lugo sumouse tamén a este Día Internacional da Muller con distintas actividades nas 5 residencias provinciais. Intentamos hacer una exposición donde se vieran y quedaran reflejados los cambios de roles, y la verdad es que la participación fue estupenda. Pensamos que a lo mejor no daban entendido el concepto y la verdad es que lo hicieron encantados. Mostras fotográficas como esta de Castroverde onde os homes puxéronse na súa pel. Obradoiros nos cales as traballadoras das residencias da Deputación quixeron agradecer todo o traballo feito por estas mulleres ao longo da súa vida. Son admirables por todo el trabajo que tienen, por todo el sacrificio, mujeres que, hicieron todo por sus familias, por sacar a sus hijas adelante. Elas que deron os primeiros pasos co vento en contra, hoxe aconsellan que estudien, que sean libres, que puedan decidir, que puedan hacer ellas lo que les apetezca. Non puñan trabas de que, ai, Dios mío, por si acaso. No, hai que decidirse e ir para salir arriba. Mulleres coraxe que foron, son e serán unha parte fundamental nesa loita pola igualdade.